¿Qué tal? Buenas, ¿qué tal? Comentarista de todas las fusiones de los que participan. No hay problema, se fijamos enseguida. Como han quedado presidente. Si alguien no entiende, Un grupo de familia con su baño. Bien avenido y bien dormido. Eso es. ¿cuánto cobras? ¿Cuánto cobras? Depende de la temporada. Depende, pero bueno, cogimos, creo que son 30 personas por plaza, ¿no? O sea, ir en... 6 euros por plaza. Y las colectivas a 15, las que el otro formato que... ¿Esto qué es? ¿El horario habitual? Era como lo de la banca, ¿te acuerdas de la zona de expansión que se hacía? El cliente cautivo. Hai camiños acondicionados por ser percorridos por milleiros de persoas e hai unha Galicia que quere ser protagonista na súa festa. Estamos en condicións de ofrecer aos peregrinos un camiño para todos, máis inclusivo, máis accesible, máis sustentable e, sobre todo, estamos preparados para ofrecer un destino seguro. Galicia é un dos territorios máis seguros de Europa, dende o punto de vista de saúde pública. Por iso somos rigurosos no cumprimento dos protocolos e por iso activamos un seguro coronavirus para que aquel peregrino, calquer turista, calquer viaxeiro que chegue a Compostela teña a seguridade de asistencia plena gratuita e, se é necesario, tamén unha cuarentena en calquer lugar de Santiago gratuita no caso de que tivese un diagnóstico de coronavirus. E por iso tamén pedimos o cumprimento do rexistro de viaxeiros para ofrecerlle sanidade e saúde pública de forma inmediata a calquera persona que nos visita dende territorios con unha incidencia moi superior a Galicia.